días, señor presidente, oído que no tengo transcurrido 15 días, seguramente que usted tiene ocasión de estudiar detidamente o informe de Cáritas, ese que usted despreció. Y también, seguramente, oído que pudo leer con atención o informe que emitió o valedor do povo de Galicia, en eso también todo lo que está a decir sobre las suas políticas sociales. Y oído también, señor Feijóo, o eso espero, que nos conteste a pregunta que llevamos a formular, y es si vostede coñece que hay pobreza en Galicia, si es capaz de pronunciar esta palabra, y en segundo lugar, qué medidas va a adoptar diante do crecimiento incesante da desprotección social en Galicia. Supoño que vostede coñece cales son os niveis de protección, por unha banda as políticas activas, e por outra banda, efectivamente, todos os programas de protección social. Pero en Galicia hoxe, señor Feijóo, segundo a EPA, seguimos a ter 282.476 parados, segundo a EPA, que é laica, esta sí que é laica. E mire, segundo a EPA, tamén, a nosa taxa de cobertura é do 33,3%, é dicir, unha de cada tres persoas que se atopan en situación de desemprego solamente unha cobra prestación, o resto non cobra nada, señor Feijóo. Tamén esta enquisa, que insisto, é laica. Pero fíxese, tamén nos está indicando esta enquisa de poboación activa que hai 60.087 fogares, fíxese, máis que Cáritas, que non teñen ningún ingreso. E nestes hogares hai exactamente 14.287 nenos e nenas menores que, insistimos, carecen de ingresos. Claro, eu non sei se para vostedes isto é ser pobres ou non é. E a resposta que vostedes dê é que incrementaba a risca. Grande mentira do Partido Popular, señor Feijóo. Vostede incrementou neste orzamento 7 millóns de euros a risca, pero non conta que nas políticas, señora Prado, este tranquila, nas políticas de protección de emprego, vostedes disminuíron o 56,7% en termos nominais e o 70% en termos reais. E non conta, ademais, señor Feijóo, que as políticas estatais, que tamén son do Partido Popular, as disminuíron en 114 millóns de euros. E non nos conta, señor Feijóo, o que di o valedor do povo, que le tira das orellas, dicindolle que hai un problema grave coa risca no noso país. Porque vou a poner un exemplo, un concello deste país. ¿Sabe cal é a media de percepción da tramitación da risca no noso país, señor Feijóo? A media son 7 meses. Ponlle un exemplo concretinho dun concello de perto de aquí. Pois mire, exactamente a petición foi o 26 de xuño do 2012 e a concesión foi o día 3 de marzo do 2013. 9 meses, señor Feijóo. Entre tanto, o Partido Popular que vai a facer, porque as persoas non poden esperar 9 meses para poder comer, para poder pagar a luz ou para poder dar alimentación aos seus fillos. Que vai a facer, señor Feijóo, diante